Verín, 4 menos 5 minutos de tarde. Frío. Pero frío, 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 frío. Aí tedes os compañeiros ultimando detalles. Os ruidos non somos nós. Están descargando aquí nun... Bituco, aguántame un momento o móvil así, que lles vou a mostrar os ointes o frío que vai. Mirade. Teño este chubasqueiro. Este forro polar. Este plumífero. E xa non sigo porque senón vou pasar mal. Xersei de colo subido. En fin, e aínda así, frío, frío, frío. Estamos en modo cebola, con millón de capas. A ver en que queda isto. Bueno, pois estamos a piques de saudar xa e a partir das 5 da tarde comezamos, pero isto ten pinta de ir a peor. Panorámica analiza a figura de Sito Miñanco. Na semana na que o Cambadés volveu ser detido, achegámonos a un dos narcos responsables da entrada de cocaína en Galicia. Pero non se me partía, eso era importante porque así debía como unha incitación claro. A sexualidade. No, no. Bueno, vou te sacar no noso vídeo de YouTube, Lorena. Vale. Sí, mira esta Lorena, do CIM de aquí de Verín. E aquí temos a Mercedes, moi boas, que é unha entrovideira de Verín, que foi a pregoeira. Pero é que estábamos agora, Mercedes tamén está descubrindo comigo, que o CIM de Verín ten unha campaña, vou a mostrar a túa pegatina aquí, que a noite de comadres non te confunda, sobre o meu corpo mando eu e sobre o teu, ti. Sí. Todo isto é para evitar pois comportamentos abusivos sobre as mulleres nestas aglomeracións grandes que hai no entroido, sobre todo nos xoves de comadres. E tedes lemas tan chulos como este, e a ver, máis cousas. Claro, este polas enfermedades de transmisión sexual. A ver, este outro. Antes de chover, orvalla, claro. Pero a mí gustame da formiga de laza. Gustame moito. Ese foi é moi o que máis potente foi nas redes sociais e na prensa. Que foi o máis sonado, claro. Formiga de laza. Bueno, e con respecto a antes, mirade agora como xa vai medrando o ambiente aquí na praza. Xa vemos bastante xente. Son as case 6:30 da tarde. Bueno, xa marchando porque hai bastante tráfico, así que temos que apurar. Por lo tanto, aproveito para despedir este vídeo e ata o luns, gozade do entroido.